Quinto día de auga, sen apenas descanso, e todo apuntaba a que o ceo ía seguir vomitando frío. Emma sempre se sentira como unha persoa de inverno, de auga e de lúa, por esa orde. A chuvia non afectaba o seu estado de ánimo, mais consideraba que, por imperativo legal, os grandes cambios debían ir acompañados dun punto de luz ao que aferrarse. Mirou cara ao ceo a través do parabrisas na procura da materialización desa esperanza. Gris ata as entrañas. A chuvia é tan anárquica coma o amor, bisbou algo defraudada. A estrada atravesaba un monte mesto e fermoso coma as cousas incorruptas. A un lado e outro as árbores semellaban criaturas estrañas e desproporcionadas. Sacudían as súas extremidades con torpeza polo impulso do vento. O movemento dislocado das polas fíxoa viaxar a un episodio da infancia. Lembrou aquel espantallo que ela e mais a súa irmá Mariña fabricaran con pezas de roupa de cando a súa nai era nova. Fora un verán especialmente caloroso, case abrasador. Había moito tempo diso, quizais 23 ou 24 anos. Non sabería precisar. O que si recordaba con toda claridade.